A todos e a todas os que estades aquí, os que están online, que tamén vexo que hai xente conectada. Vamos dar comezo entón a este acto de presentación do Anuario de Antropoloxía e Historia de Galiza Fol de Veleno número 10, ¿no?, que se corresponde, pois, a este ano. Aínda que vexades que pon 2021 e que se edita a final de ano de cara ao ano seguinte, non?, para ser madrugadores. Antes de nada, queremos, dende a Sociedade Antropolóxica Galega, eu como presidente, dar as grazas a UNED de Pontevedra bueno, pola súa colaboración e cedernos este espacio e esas instalacións, pois, para poder facer esta presentación e a vez para poder achegar a toda a comunidade universitaria UNED, pois, estas actividades, estes contidos que creemos que poden ser de interese, sobre todo para a xente que estuda, pois, temas de ciencias humanas, ciencias sociais, antropoloxía, historia e demais. O anuario Fol de Veleno leva, pois, xa 10 anos de traxectoria. É o anuario que publica a Sociedade Antropolóxica Galega, e a Sociedade Antropolóxica Galega é unha entidade sin ánimo de lucro dedicada á investigación e á divulgación da antropoloxía en Galicia nun senso amplo, é dicir, incluindo todo o que ten que ver coa etnografía, coa arqueoloxía, incluso coa lingüística, coa historia, non? Bueno, digamos como ese tronco de coñecemento que a antropoloxía, que aborda, pois, o estudo dos seres humanos na súa dimensión cultural e social, non? Entón, entre outras publicacións que temos, temos este anuario. Hai que decir, para a todos aqueles que estén interesados, que os anuarios, unha vez que pasan dous números, non?, que teñen vixencia de 2 anos, están subidos á nosa páxina web e pódense consultar gratuitamente e descargar, así como o resto de publicacións que temos, que son catro publicacións anuais, non? A única que se edita en papel e se distribuye en librerías é o anuario, pero despois tendes tamén a revista Canxa, revista de fotografía etnográfica, que é unha revista trilingüe en español, galego e inglés, de acceso gratuito a través das nosas páxinas web e das nosas redes, e que se centra na antropoloxía visual, na fotografía etnográfica, non? Tendes tamén o Caderno de Campo, que é a publicación, o boletín informativo da asociación, que inclúe outros contidos, outros materiais, artigos, e tendes tamén Saga, revista digital revista electrónica de investigación, que tamén está disponible online, non? O sea que hai unha oferta amplia. E precisamente dentro desta razón de ser da nosa asociación, seguindo esas directrices fundacionais de traballar a prol do fomento da investigación e da divulgación, considerábamos que era importante ter unha ferramenta como esta, donde dende xente, investigadores, investigadoras de recoñecido prestixio poden achegar os seus traballos, como tamén investigadores máis noveles que teñan unha ferramenta, un vehículo, no?, para, pois, vertir os resultados das súas investigacións e tamén isto que está tan en moda, non?, de socializar o coñecemento, non?, ou revertilo na sociedade, non? En términos científicos ahora falan de transferencia de coñecemento, non? Bueno, pois non deixa de ser outra forma, non?, de devolver á sociedade os coñecementos, en este caso, en materia antropolóxica. Normalmente o anuario compónse de dous bloques, un máis dedicado ao tema ao campo da antropoloxía e da etnografía e outro dedicado á historia e arqueoloxía. E se ben inicialmente os principais contidos da publicación xiraban en torno á cultura e historia galega, hoxe en día está aberto, por suposto, a colaboracións de outros investigadores que non sexan galegos, tanto para traballos respecto ao noso ámbito como traballos non só do resto. Do Estado español, sino de calquera outra parte do mundo que consideramos que poden ser de interese para os nosos lectores. Por eso a publicación admite tres idiomas, pódense remitir os artigos obviamente en galego e tamén en castelán e en portugués, para aquel que quera utilizar que sexa portugués ou que quera utilizar a ortografía da lingua portuguesa, non? Digo que está estruturando os bloques e normalmente inclúe, pues, ao redor dunha dúcia de artigos, non? Poden ser 10, poden ser 12 ou poden ser 14, pero máis ou menos esos son as dimensións deste anuario que, como vos digo, podes adquirir en todas as librerías a través do Consorcio Editorial Galego, podes adquirir tamén, se queredes, a través da páxina web da Sociedade Antropolóxica Galega, do seu blog, do seu Facebook, pues, calquera das líneas de contacto que teñemos na entidade e que tamén podes contactar, por certo, a Sociedade Antropolóxica Galega tamén é membro de ASAE, da Asociación de Antropoloxía do Estado Español, a asociación que aglutina as diferentes asociacións locais de antropoloxía, tamén podes contactar a través de aí. No número deste ano, neste presente número, temos os seguintes contidos que vos vou avanzar e despois, a continuación, pois, teremos unhas breves intervencións de diferentes investigadores, compañeiros, que achegan os seus traballos neste número, non? Temos un primeiro artigo que abre o anuario do antropólogo José Luis Cardero López, Saber secreto e sociedades secretas. José Luis Cardero é doctor en antropoloxía e ciencias das religións e un experto en temas de hermenéutica e pois achega este interesante traballo sobre eses saberes secretos e esas sociedades secretas. A continuación hai un artigo meu, de que está falando agora, que se chama "A vella que come zamelgos, interpretación dun novo mitema da vella", que despois, se hai tempo, comentarei, se non hai tempo, pois leredes o artigo no anuario se queredes, e se non, dentro de un par de exercicios, como se di a nivel contable, teredelo disponible. Pero, en definitiva, analiza unha variante do mitema da vella, do folclore galego, neste caso, unha variante localizada na zona das Mariñas e da zona oriental de Galicia, con unhas particularidades moi interesantes no que a vella construe megalitos mentres come castañas cocidas. É o que se coñece como zamelgos, non? E analizaremos o porqué, non?, destes elementos que configuran este mitema. Despois temos o traballo "Breve reseña de algunos libros españoles de magia erótica de inicios del siglo XX". Seguro que moitos veñen, asisten por este artigo do meu compañeiro antropólogo Félix Castro Vicente, que o temos hoxe aquí presente, ademais, con toda esa escolma de grimorios e libros de maxia erótica que vos amosará e que despois pasará consulta se alguén quere preguntar algo. Temos tamén o traballo "De Pascuas a Carnaval, mascaradas y ritos de invierno en la provincia de Toledo", de Jesús del Castillo Martín. Presentarémoslo a continuación porque vai estar con nós tamén de forma online. El vive en Toledo e, polo tanto, conectarase gracias a estas novas tecnoloxías que ahora todos sabemos. É a única cousa boa que deixou a pandemia, que agora ao final todo o mundo sabe utilizar estas tecnoloxías online, non? E terémolo, por suposto, explicando este traballo sobre as interesantes mascaradas que hai, neste caso, na comunidade de Castela a Mancha, en Toledo, non? Jesús del Castillo es licenciado en Humanidades e etnógrafo. Temos tamén o traballo "Patrimonio material e inmaterial de Matalobos", que é un barrio da parroquia de San Martín de Salcedo en Pontevedra, de José Victorio Moure, que é licenciado en Historia e tamén Militar profesional e é veciño desta parroquia, por lo tanto, ten feito traballos de recollida na parroquia de Salcedo. Na parte xa máis vencellada ao mundo da historia de arqueoloxía, temos o traballo As divindades do Santuario Galaico-Romano de Panollas, da compañeira Ana Durán Penabade, que está aquí ao meu carón, etnógrafa e é a secretaria da Sociedade Antropolóxica Galega e que despois exporá brevemente o seu traballo. Temos tamén a investigación O Castro de Cotarelo, en Goiás, Lalín, o que se pode ver e o que se ten escoitado, de Xoan Carlos García Porral, tamén presente con nós, ele é doutor en antropoloxía e un gran coñecedor de todo o patrimonio material e inmaterial da comarca do Deza, entre outros, non? Así que faranos tamén un achegamento ao seu traballo. Temos a investigación Unha achega á cartografía simbólica da Alta Idade Media a partir das fontes orais, etnoarqueoloxía na Pobra do Brollón, de Xurxo Allán Vila, coñecido arqueólogo galego, gran divulgador tamén. E, por último, pecha o anuario, no, perdón, non é por último, hai dous máis. Apuntamentos sobre a fonte de Coutodá, arqueoloxía e etnografía dunha posible sauna galaica, de Manuel Santos Estévez, tamén arqueólogo ben recoñecido, e de Raquel López Noya, que tamén é arqueóloga. E, por último, ahora sí, o traballo O Mosteiro de Tandeiras, de Andrés Diz Domínguez, e que é o traballo deste graduado en Xeografía e Historia que pecha este número 10 do noso anuario Fol de Veleno, Anuario de Antropoloxía e Historia de Galicia. Eu non me vou estender máis nesta presentación porque creo que ora é interesante que escoitedes os poñentes que nos acompañan hoxe e que vos podan bueno, dar unhas breves pinceladas, non, dos traballos tan interesantes que achegan neste número que está a vosa disposición. Está a compañeira Pilar tamén, Pili, está, sí, é que de lonxe non vexo e de perto teño presbicia, o sea que o meu campo de visión cada vez máis reducido. Bueno, está Pili aí, se alguén tamén quere, pois pode pedirlle o anuario. E agora non vou facer o parvo sacando as gafas cando xa acabei de ler. Por lo tanto, vou a guardar e vamos dar paso a Jesús, que está conectado online, e Jesús del Castillo Martín, que debe estar conectado online e ten que estar escoitando. Estás aí, Jesús? Sí, me veis? Sí, vamos a. Vale, espera un segundo. Esto es imposible. Quería poner en primer plano. Vale, Sí, Jesús, nada, ya estoy en estás. primer plano. Sí, nada, es que me he metido la pezuña Nada. y nos hemos ido fuera. Vale. Quiera puede. Vale, cuando quieras puedes empezar, Jesús. Muy bien. Pues nada, en primer lugar, daros las gracias a la Sociedad Antropológica Gallega por haberme invitado a participar en este nuevo número del anuario y en especialmente a ti, Rafa, porque sabes que cuando me llamaste para comentarme si quería participar me hizo mucha ilusión y bueno, es que para mí un placer poder colaborar. Y bueno, cuando Rafa me preguntó si quería participar y que me dejaba unos días para pensar el tema que podía tratar en el artículo, pues estuve pensando en varias opciones, pero al final me decanté por este de las mascaradas y los ritos de invierno, Porque, bueno, considero que el patrimonio cultural inmaterial es un tema de mucha importancia y actualmente todas estas manifestaciones, todos estos ritos están tomando un valor, si cabe, más importante, porque son muchos los movimientos, las asociaciones, los municipios, incluso las instituciones que están luchando por mantener vivos estos ritos y estas manifestaciones. Entonces, bueno, en Toledo, en la provincia de Toledo, son muchas las festividades, muchos los ritos, muchas las celebraciones que hay a lo largo del año, desde el primer día del año hasta el último prácticamente. Pero es cierto que esos ritos de invierno tienen ese sabor, esa particularidad que les hace únicos y que a su vez les entronca con otros ritos similares de otras partes de España e incluso de otras partes de Europa y otras partes del mundo. Entonces, bueno, lo he titulado De Pascuas a Carnaval porque las fiestas que trato en el artículo abarcan precisamente ese periodo, que es por lo general el periodo que abarcan estas mascaradas en todos los puntos donde se celebran y con unos elementos muy característicos que tienen en común. El artículo podríamos decir que se divide en dos grandes bloques. El primero, que sería una parte introductoria donde se habla un poco, pues, de las mascaradas de la península ibérica, en general, pues, su origen, sus rasgos, la evolución que han tenido, y donde tomo parte de las investigaciones también de otros estudiosos, de otros eruditos que a lo largo del tiempo, pues, han tratado estos temas, como por ejemplo son el gran Julio Caro Baroja, o aquí en Castilla-La Mancha en concreto, Consolación González Casarrubios, que es etnógrafa, que es amiga también y tiene bastantes trabajos sobre este tema. Y luego, pues, de otras zonas de España, como por ejemplo Zamora, donde también estos ritos son muy reconocidos, como por ejemplo Rodríguez Pascual o Bernardo Calvo. Pues de la mano de todos ellos he ido haciendo un poco, pues, el recorrido por la evolución y por los orígenes de estas manifestaciones, que, bueno, que como sabemos pierden sus orígenes en la noche de los tiempos, como se suele decir, y nos encontramos, pues, ante una gran riqueza patrimonial que hunde sus raíces en orígenes prerromanos y romanos. Son fiestas que mantienen, como decía al principio, elementos comunes que las hacen, pues eso, muy particulares. Pues, por ejemplo, que suelen ser ritos de paso, que intervienen elementos como por ejemplo pueden ser los cencerros, el fuego, que son, pues eso, elementos que nos trasladan a esos orígenes lejanos, donde la función que tenían era ahuyentar los malos espíritus, mantener el orden de la comunidad y también, pues, ser una llamada a la fertilidad de la tierra en ese periodo en el que la tierra duerme y espera la llegada de la primavera para vivir ese despertar. Y luego ya a partir de esa explicación, de ese encuadre, me he centrado ya en las diferentes mascaradas y ritos de invierno de la provincia de Toledo. Como decía al principio, hay un calendario muy variado, muy amplio, y he traído hasta aquí en el artículo, pues, las más representativas. Hay muchas más en todas las comarcas. Sobre todo vamos a ver que estos ritos, estas celebraciones tienen lugar sobre todo en entornos de sierra, donde la ganadería y la agricultura han sido, pues, la base de su economía y aún lo siguen siendo en muchas de las zonas. Entonces he traído una de cada, digamos, de cada zona, pero como os digo, pues hay bastantes más. Entonces hablamos, en primer lugar, de los morraches, de la localidad de Malpica de Tajo. Estos son unos personajes que empiezan a salir el día 6 de enero, en la tarde de la festividad de Reyes, y van con unos grandes cencerros hasta la ermita de San Sebastián, que es en honor a quien se celebran estas fiestas. Y bueno, pues participa gran parte del pueblo. En este año han sido reconocidos como fiesta de interés regional. Y bueno, pues desde ese mismo momento hasta el 19 de enero, que es la víspera de la festividad de San Sebastián, pues van todas las tardes hasta la ermita a poner la vela. Luego ya el resto de días de las fiestas, con el 20, que es el día grande, pues salen por las calles vestidos con su atuendo de colores vistosos y con las porras y haciendo sonar esos grandes cencerros o galdarras, como llaman en Malpica, Y bueno, es un rito maravilloso. Yo llevo muchos años visitándolo y pues cada año te vas encontrando un aspecto nuevo que le hace muy, muy singular. Luego, a continuación, hablo de la vaquilla y los marraches de la localidad de Los Navalucillos, que está enclavado en el Parque Nacional de Cabañeros, en los Montes de Toledo. Y bueno, es una fiesta también que se celebra con motivo de San Sebastián. Bueno, no lo he comentado, vemos que en todas estas fiestas encontramos un importante sincretismo, es decir, fiestas de orígenes paganos que tuvieron que reinventarse, vamos a decirlo así, para poder mantenerse vivas y que, bueno, pues la Iglesia las asimiló como suyas para participar en ritos, pues como por ejemplo esto, la fiesta de San Sebastián, San Antón, la Candelaria, como vemos en muchas otras. Pues en Navalucillos, la vaquilla y los marraches son otros personajes grotescos, donde también hay presencia, pues eso, del fuego, de la tizna, que es un instrumento, un corcho con el que se pintan la cara después de haberlo quemado en la lumbre, los cencerros, las pieles, vienen a representar, pues eso, animales de ese entorno pastoril y ganadero. La particularidad de esta mascarada es que, aunque aparece unida a la fiesta de San Sebastián, no participan en los actos religiosos propiamente dichos, como sí que vemos en Malpica, vemos en Santa Ana, que veremos a continuación. Entonces, bueno, vemos que hay ese sincretismo, pero no termina de dar el salto a la participación en los actos religiosos. Luego también tenemos los perros de San Sebastián, en el pueblo de Santa Ana de Pusa, que es pueblo vecino a este anterior que hemos visto, a Navalucillos. También con motivo de la fiesta de San Sebastián, los quintos se visten con pieles y con cencerros, emulando ya en la versión cristiana a los perros que lamieron las heridas al mártir después de ser asaeteado en su martirio. Muy peculiar de esta fiesta es el rito claro de fertilizador que llevan a cabo los quintos, que son quienes desempeñan los papeles de esta mascarada, y es que portan botas de vino que llenan en las fuentes del pueblo para mojar a las mozas en un acto que ellos conocen como mear a las mozas. Entonces, bueno, es como digo, un claro acto fertilizador. Luego después tendríamos la fiesta de la vaca de San Pablo de los Montes, que bueno, para mí es muy especial porque es el pueblo de mi familia y es una fiesta pues que llevo estudiando, digamos, toda la vida porque suelo ir todos los años y no me lo pierdo. Es una fiesta también, quizá a lo mejor de la provincia de Toledo, la más reconocida en este sentido de las mascaradas y ritos de invierno, porque fue, me parece que en el año 98 ya declarada de interés regional, o sea que hace ya bastantes años. Y es un rito donde participan también los quintos. Se hace con motivo de la fiesta de San Pablo Apóstol, el 25 de enero, y también con motivo de San Sebastián, que es días antes, pero en este pueblo lo juntan, lo celebran a la vez. Entonces, bueno, aquí pues sobre todo el rito de paso son los quintos quienes protagonizan también esta fiesta. Y bueno, pues se compone de muchas partes la celebración y la verdad es que es muy interesante. Se ve claramente la superposición de lo pagano sobre lo religioso, sobre todo en la procesión, donde toda la manada de la vaca, todos los personajes cruzan entre medias de los dos santos pues para hacer ese guiño a lo pagano. Luego después os hablo también de dos personajes que son los judíos de los pueblos de Camarena y Arcicóllar, que son pueblos que están separados apenas 5 kilómetros entre sí. Y llama mucho la atención, sobre todo, la denominación de estos personajes, de esta mascarada, el hecho de llamarles judíos. Entonces, bueno, yo hago en el artículo una reflexión personal, no es que sea nada fijo ni nada afianzado por los estudios, sino que, bueno, es una interpretación personal que yo hago, pues, para dar un poco de luz a esta denominación, que, bueno, que bien podría ser un personaje que surge en época de la persecución a los judíos y que, bueno, que pudiera ser un chivo expiatorio para crear burla o escarnio, o bueno, o como tenemos en interpretaciones que han hecho otros etnógrafos, pues que fuera un personaje que haría referencia a quien acompañase a la Virgen 40 días después de dar a luz al templo a la presentación del Niño Jesús. Bueno, pues hago un poco esa interpretación. Y la curiosidad de eso, de que son dos pueblos vecinos y que los dos tienen la misma fiesta con motivo de San Blas y de la Candelaria y con la misma denominación. Decir que este año estuve en la de Camarena y pues la verdad que me llevé una grata sorpresa porque la persona que lo había desempeñado me comentaba hace años haciendo trabajo de campo y haciéndole la entrevista me comentaba que entre él, su padre y su abuelo habían hecho más de 100 años de participación en la fiesta. Y este año cuando llegué pues ya habían cambiado y había tomado el relevo un chico joven, entonces bueno, eso es símbolo de que la fiesta se encuentra con salud y con vistas a continuar. Y luego ya hablo en el artículo también de una fiesta de otro rito de invierno, que es la Candelaria, en la pedanía de Las Navillas, que es un pequeño pueblecito perteneciente a Menasalbas, que es otro pueblo de los Montes de Toledo, y donde los quintos vuelven a ser protagonistas en el día de la fiesta de las Candelas, el 2 de febrero, que van al campo con un carro, lo cargan de leña para luego encender la luminaria en la plaza por la noche, pero a la vuelta al pueblo la peculiaridad es que pinchan naranjas en ramas y las van lanzando a todo el que se encuentran a su paso, especialmente a las mujeres. Entonces, bueno, es otro claro rito fertilizador. También la naranja como elemento que hace referencia al sol, pues a ese despertar de la naturaleza, de la llegada de la primavera. Y ya por último, y no me enrollo más, hablo del cirihuelo de Mejorada, que ya se encuadra en fiestas de carnaval. Por eso el título de Pascuas a Carnaval, porque quería cortar, quería poner un límite y el límite pues lo pondría con el cirihuelo, que es otro enmascarado. Podría ser a lo mejor origen de otro rito antiguo también de estos como los que estamos hablando, pero bueno, en este caso tiene más que ver con el tema de las ánimas benditas. Es un personaje que a primera hora del domingo gordo de carnaval sale por las calles del pueblo de Mejorada, va con una hucha y con un cetro, va con la cara cubierta, no lo conoce nadie, hasta la tarde que entrega el dinero, y va casa por casa pidiendo limosna para sufragar misas a las ánimas benditas del purgatorio. Y bueno, pues hasta aquí. La conclusión que saco del artículo pues es eso, que son fiestas que están viviendo un momento de auge, que están tomando, la gente está tomando conciencia de su importancia, pues vemos que hay en muchos pueblos donde se están creando asociaciones, movimientos en defensa de estas fiestas, incluso descendientes de los pueblos que viven fuera y que solamente pues, van en festividades, en verano, pues se involucran también en la participación en estos ritos. Y bueno, pues la necesidad de salvaguardar todo este rico patrimonio inmaterial que tenemos y que considero que es fundamental. Y nada más, pues lo dicho al principio, que muchísimas gracias por vuestra invitación y nada, que ha sido un placer. Muchas gracias. Muchas gracias, Jesús. Nada, un placer escuchar y tener esta visión de las mascaradas de Toledo que tanta relación tienen con todo el mundo las mascaradas de invierno que tan vivas se conservan en nuestra tierra. Un abrazo, estamos en contacto, ¿vale? Un abrazo, muchas gracias. Hasta luego. Vale, continuamos entón agora, damoslle paso a Ana Durán Penabad, que vai falar do seu artigo As divindades do santuario galaico romano de Panollas. Moi ben. Escoítase ben? Vale, moi ben. Sí, perfecto. Bien. Que? Perfecto, bien, se escucha ben. Vale, moi ben. Pois eu nesta ocasión escribín sobre o santuario de Panoias. Estivestes algunha vez en Panoias? Non? Bueno, Panoias é un sitio arqueolóxico que está no norte de Portugal, preto de Vilarreal. Pois é un sitio moi curioso porque ten unha serie de vamos a dicir así como inscripcións na rocha e tamén así unhas pías e unha especie así como de cadaleitos así excavados na rocha. Entón, pois, é un sitio que desde que se redescubriu, porque, bueno, tuvo a súa actividade sobre os séculos II, III, IV despois de Cristo, despois abandonouse, pero sempre tuvo así como un aura de misterio e un sitio moi curioso para a xente, para o propio do lugar e tamén para os estudiosos, non? E a partir do século XVIII, bueno, pois empezou a ser estudado de forma académica, non? E hai un montón de autores que lle dedican algunhas páxinas, como pode ser, o primeiro foi González de Aguiar, tamén Contador de Argote, o propio Leite de Vasconcelos, Hübner, Russell Cortés, Troanois, e últimamente xa Colmenero, Hauschildt, Alfoldi e María Joao Correa Santos, non? Entón, dedícanlle sobre todo moitas páxinas ao que é o lugar, a arqueoloxía, e cada un ten a súa propia interpretación do que era o lugar e como se facían as cousas ali, non? No que parecen coincidir todos era que era un santuario. Parece bastante claro que na época romana estaba dedicado a Serapis. Serapis era unha divindade de orixe grego-egipcia, da época do século III antes de Cristo, da Macedonia, cando o rei Ptolomeo I quixo unificar a religión entre gregos e egipcios, non? Entón inventáronse, porque foi unha invención, unha divindade que se chamaba Serapis, non? Que se facía nos templos de Serapis, chamado Serapeum? Bueno, pois curar a xente mediante un sono divino, non? Entón, esa religión ou ese tipo de religión chegou aquí a Gallaecia a través dos soldados que viñan de Oriente. Cerca de Panoias están as minas de Tres Minas, que era un sitio moi moi importante. Sabemos que os romanos pois lle daban moita importancia ao que era a extracción do ouro. Entón, pois, estaba ali nun sitio moi moi estratégico e estas crenzas pois chegaron, según o que contan estes autores, a través dos soldados e dos cargos militares que estaban ali, non? De feito, hai unha inscripción, unha das cinco que se conservan, bueno, conservanse menos, hai unha que está recollida, que xa non existe, despois existen catro máis, non? Entón, parece ser que o que oferente, que era un alto cargo militar. Ben, o que fixen eu foi facer como unha especie de estado da cuestión, resumir, poñer en claro cal é o sitio arqueolóxico, máis ou menos, cales son as principais teorías sobre o lugar. Despois tamén abordo que é unha cuestión polémica, porque se ben Serapis era a divindade máis clara da que se fala no lugar, tamén hai unha inscripción na que se dedica tamén aos deuses Numina Lapitearum, que é xeralmente interpretado que eran os deuses do lugar, non? Que os lapiteas, que era un pobo que estaba ali, o pobo local, non? O pobo galaico local. Non obstante, hoxe en día, tendo en conta outras liñas de investigación, non solamente as arqueolóxicas, senón xa meténdonos no multidisciplinar, podemos asegurar que o lugar non foi creado ex novo polos romanos, senón que era un sitio que xa era adorado polos povos anteriores e que posiblemente os deuses non fosen os deuses en sí, senón que o sitio sagrado eran as pedras, as rochas, non? Entón, baséome sobre todo na teoría de Almagro Gorbea, que ten estudios moi, moi interesantes sobre as peñas sacras en España, e o seu estudio comparativo con outros lugares da Hispania céltica, como pode ser Vilar de Perdices ou sitios recén descubertos en Extremadura, non? Entón, pois, deixo aquí unha reflexión, aparte do estado da cuestión, deixo aquí neste artigo unha reflexión sobre como se interpretou un posible serapeo, pero a galaica, non? É dicir, evidentemente os romanos eran un pobo moi pragmático, adaptábase moi ben ali onde iba o que había, non? Entón, pois, ben puideron aproveitar o que era a religión local e adaptar as súas crenzas o que era o que había aquí, non? Entón, aquí teño diversas fotografías, por exemplo, no artigo do lugar, destes cadaleitos que vos Que vos comentaba é que, por exemplo, autores como Alfoldi interpretan que o que se facía nesas rochas, en eses cadaleitos, era un ritual que se chamaba incubatio, que consistía no sono sagrado, é dicir, para curar certas enfermidades ou certas cousas, pois o que facían era facer un ritual mistérico, e despois dormir nas peñas, non? Parece ser que entre os povos célticos, os povos atlánticos, era costumbre dormir nas rochas sagradas ou nas tumbas dos heróis para facer unha experiencia similar, non? Un sono máxico para poder curarse, non? Esto da incubatio paréceme un tema moi interesante para seguir investigando, porque autores como Venoso, por exemplo, din que ven xa do Paleolítico, non? Cando se sacodía as covas como lugar sagrado, como o ventre da terra, como o útero da terra, para ter unha revelación divina e poder ter certas curacións ou revelacións, non? Entón, o artigo en sí non saca unha conclusión exacta, senón que deixa moitas hipóteses. É un sitio que hai que interpretalo, o sea, de verdad que foron moitos autores que pasaron por aquí e que cada un ten a súa propia opinión, pero hai que seguir investigando e, sobre todo, integrar outras disciplinas como pode ser a antropoloxía ou a etnografía para poder ampliar a nosa investigación. E, bueno, sería todo pola miña parte. Eu non vou falar máis para non facer spoiler. Espero que vos guste. Intentei poñelo de forma bastante clara. Empecé cunha introdución da súa localización, de por que era importante, da proximidade coas minas, un contexto espazo-temporal, como facemos os historiadores, e despois unha descripción do lugar, do que se conserva do lugar, porque parece ser que o sitio era máis grande do que é agora, non? Agora, por exemplo, fálase de que son tres rochas importantes, bueno, en portugués chámaselle fragas, pero que no seu día chegaron a haber sete rochas que se saiba, e que todas tiñan un papel no que era un itinerario mistérico onde o iniciado facía certos rituais, onde se facían certos sacrificios, onde se mataba sobre todo vacas ou bois, animais, ritos con sangue, e despois tamén o que é, según Alfoldi, o soño sagrado, non? E despois xa me meto no que é os aspectos relixiosos, fago unha interpretación do que podía ser o posible santuario indíxena e a súa posterior romanización, non? E nada máis, espero que vos guste e, bueno, pois que o disfrutedes. Moitas gracias, Ana. Ademais, creo que é o serapeo máis importante da Península Ibérica. Sí. Anoias. Sí. E está aí al lado. Está É un sitio moi que perto, a verdad moi perto aquí. que vale moito a pena visitar. É impresionante porque ves aqueles sitios excavados na rocha, quedas hecho corpo dicindo: "Bueno, isto pa que era, non?" Entonces empezas a ler, empezas a ver as distintas interpretacións, entón, pois, isto das interpretacións é como cando lees o xornal, non? É dicir, para chegarnos á realidade hai que ler varios periódicos, varios xornais, para non quedarnos cunha versión sempre dos feitos, non? Entón, pois aquí o mismo, hai que ler, hai que sintetizar e sacar as propias hipóteses, non? Entonces, a miña hipótese é que, bueno, que era un serapeón, pero a galaica, así por dicilo en palabras prosaicas. Graciñas. Moi ben, pois moitas grazas. A continuación damos a palabra a Félix Castro Vicente, que vai falar do seu traballo "Breve reseña de algunos libros españoles de magia erótica de inicios del siglo XX". Félix, como diga. Bueno, hola, que tal a todos? Bueno, moitas gracias pola posibilidade de publicar este artigo na revista, que a verdad que o tiña aí un pouco no caixón desde fai un tempo, cando que, bueno, ten o seu interese. Fixera bueno, eu tamén fixen antropoloxía pola UNED, que, bueno, penso que somos moitos os que agradecemos a posibilidade de ter cursado estudios antropolóxicos de algún xeito, que en Galicia ainda pois non hai casi forma de cursalos. E, bueno, pois unha das facetas das que me teño especializado é moito pois reseñas, casi estudios bibliográficos respecto de autores e obras de, bueno, o que se pode denominar ocultismo. Bueno, un deles, pois, eu fixen este traballo que, bueno, como lle puse no título, é unha breve recensión sobre obras de maxia erótica entendidas nun sentido amplo, vamos, non pensar só no que son conxuros de amor, sino pois únicamente para conseguir pois conquistar o amado, ou tamén pois pode ser pois conxuros pois, para reter a persoa amada ou, bueno, outro tipo de prácticas ou tamén mismo prácticas, digamos, oraculares, adivinatorias para saber quen vai ser o teu amado, etc. Bueno, na obra, bueno, neste artigo basicamente me limitei sobre todo a falar de dous autores e tamén editores de obras de ocultismo. Un é Rosendo Pons Morros de Barcelona. Bueno, teño que dicir antes que, bueno, evidentemente as obras de ocultismo, pois, casi en España, pois, ca persecución da Inquisición de todo tipo de obras deste tipo de literatura, pois casi hasta finais do século XIX son bastante raras. Digamos que no cambio de século empeza a haber unha eclosión de obras que falan de todo tipo de prácticas, bueno, esotéricas, ocultismo, maxia, etc. Por unha banda, moitas delas son traducións de obras francesas que moitas veces pois en Francia pois ca República Francesa, etc., pois era un tema o da religión, as crenzas, que xa estaba moito máis liberado, pero tamén, por outro lado, pois tamén recollen as crenzas que había naquela altura sobre o que lle denominaban maxia moderna, que, bueno, pois, aí cabían todo, pois, desde as crenzas de tipo espiritismo, o que veu logo ca teosofía, o movimento dos Rosacruces, logo tamén pois, todas as crenzas arredor do magnetismo, que hoxe en día non creemos moito neso, pero sí que naquela época pois había moita xente que cría firmemente que ca ollada magnética que podías manipular a xente e todo este tipo de cosas. Entón, por unha banda, falo bastante das obras que editou en Rosendo Pons, que trouxen aquí bastantes delas. Se ve que o de tema do amor debeu de ter moito éxito, porque fixo un feixe de obras, todas semellantes, algunhas idénticas que lle cambiou o título, pois Amor mágico, La ciencia del amor, Magia sexual, moitas veces recopilaban pois tradicións de grimorios antigos referente ao amor, pero sobre todo pois talismáns, fórmulas máxicas e outras veces pois tamén cousas modernas, como teño dito. Rosendo Pons pois fixo, por exemplo, esta obra tamén, Filtros de Amor, creo que non se vai ver moito, pero bueno, Filtros de Amor, fixo algunha que xa tamén tiña gran parte de material que era tamén sobre o que naquela época se consideraba que era saludable po corpo. Esta, por exemplo, é moi curiosa, La fuerza viril y cómo se conserva. Escapa un pouco do tema da maxia especificamente, pero bueno, tamén neste ámbito un pouco intermedio, que tamén toca a área da maxia, pois, por exemplo, esta de La mano como guía para el matrimonio, pois. Supoño que, bueno, ca quiromancia, pois saber que si eres compatible ou con quen te podes arrexuntar, etc. Entón, bueno, é un campo moi prolífico de publicacións e curioso, non? Sobre grimorios especificamente, claro, en moitos grimorios, pois, dende antigo, sempre apareceu algunha receta de índole amoroso. Teño que dicir que realmente dos grimorios que teño eu estudiado, eu creo que nos grimorios ibéricos, o libro de San Cipriano, basicamente, comparativamente, é o que máis fórmulas de amor ten. Debe ser que na Península Ibérica a xente estaba realmente preocupada deso e non tanto de gobernar o mundo, conquistar poderes supraterrenales e dese tipo. Outro dos autores do que falo, é interesante porque estamos en Pontevedra, Enediel Sayá, alias tamén Aymerich, que era o seu nome real era Alfredo Rodríguez Aldao, que era oriundo de aquí de Bueu, era da familia do Saldao de Pontevedra, o que pasa que el xa nacera en Madrid, era tío segundo de Víctor Said Armesto, o sea, unha persona moi ben relacionada. Pois este señor, na miña opinión, é un dos maiores ocultistas a nivel ibérico, galego indudable. El sacou como unha treintena de obras, foi o responsable de que se fundara en Pontevedra o grupo teosófico Marco Aurelio, delegado de Papus para todos os países de fala ibérica no tema no martinismo, que era o movimento que levaba el, era teósofo, masón, tivo unha chea de cousas. Foi tamén traductor de obras e tamén autor de varias delas. Foi, por exemplo, trouxen aquí del pois obras que fixo que teñen directa relación co tema da magia amorosa, pois La magia y el amor, que publicou na Biblioteca del Más Allá, pero bueno, esta é unha traducción de Laurent Inagour. Unha obra máis interesante que fixo el en dous tomos é o de Goecia, estudio histórico e científico de la magia pasional y erótica, que, bueno, fai unha semblanza das crenzas máxicas dende a antigüedade hasta, bueno, hasta os seus tempos, aos principios dos anos 20. Como podemos ver, nesta época xa que se empezan a facer libros en rústica, pois tende moitas veces a ter portadas sugerentes que chamen o lector a mercalos. Evidentemente, este tipo de portadas, pois, digamos que 20 anos despois da Guerra Civil, xa terían directamente censurado a obra, non? Pero, bueno, é unha obra moi interesante porque ademais é propiamente autoría de el. El tamén se caracterizou moito porque, inda que fora traductor de obras, sempre incluía amplios comentarios de cada obra, o sea, metía información moi valiosa. Entón, aquí, máis ou menos, veño falando destes dous autores fundamentalmente. O artigo é basicamente casi descriptivo, no? Contando os apartados de cada libro, un breve análise das receitas de amor. No? Pois, ás veces hai receitas específicas para divididas por xénero, non? Para mulleres, pois polo que se emprega para facer as fórmulas máxicas, pois evidentemente, pois nalgúnas emprégase sangre menstrual, noutras, por exemplo, de homes, pois emprégase semen, entón aí, claro, e hai outras que son indistintas, que poden valer para homes e para mulleres. Aí se podían darlle unha perspectiva de xénero ao traballo, pero bueno, foi fundamentalmente enumerativo. Hai, evidentemente, tamén poñen moitas recomendacións que hoxe en día son de sentido común. Hai un libro deles di que o primeiro que tes que facer para atraer e agradar é lavarte todos os días, ser limpo, ir arreglado, o sea, cousas que, bueno, tampouco está mal que o lembren, non? Pero, bueno, daquelas o mellor, pois, era importante lembrarlo. E, bueno, Nesta orden de cousas, por exemplo, Rosendo Pons tamén sacou esta obra, El arte de enamorar, un libriño pequeno. Non fago consultas, pero bueno, si o mellor teño recibido consultas periódicamente, non de especificamente cosas amorosas, pero bueno, de feito, a primeira exposición aquela do 2008 dos libros do demo de Lugo, o máis peculiar foi un señor que foi querendo comprar un libro dunha vitrina, que era un libro de San Cipriano, e unha chica que foi bastante desesperada, que quería un libro destes sí ou sí, non? Pero, bueno, fora deso, pois tamén no que teño recopilado últimamente, pois hai moito que se pode encadrar no que a literatura de cordel, pois e pregos como El oráculo de los enamorados, Oráculo de Carmen. Esta é unha obriña que é o que falaba eu, el magnetismo e el amor, non? A aplicación do magnetismo ao amor. Pero bueno, é un tema, pois, como todo, apaixoante, que pode dar moito que analizar e que afondar. Bueno, pois moitas grazas, Félix, pola túa presentación e convido, como no resto de casos, a que se lea con interese o traballo que achegas, porque ademais é un tema bastante pouco tratado dentro de todo este mundo de grimorios e de libros de mal chamados tamén moitas veces de bruxería, non? Saber, Félix Castro é seu irmán tamén Castro, un dos maiores expertos, sen lugar a dúbidas, do mundo no libro de San Cipriano, no libro magno de San Cipriano, o Ciprianillo, non? Ten unha colección maravillosa que estivo exposta hasta hai moi pouco, non? No Museo Etnolóxico de Ribadavia. Fixeron unha mostra moi interesante sobre o libro de San o Ciprianillo e todo ese mundo, non? Ben, e agora vamos entón a dar a palabra a Xoan Carlos García Porral, que nos vai falar de o castro de Cotarelo, o que se pode ver e o que se ten escoitado. Así que nada mellor que escoitarte a ti a ver que se ten visto, que se ten escoitado nesa zona ademais tan rica en xacementos arqueolóxicos como é todo Deza, Silleda e Lalín, non? Moi ben, pois boas tardes. Gracias, Rafael, gracias, Ana, por convidarme para participar neste número. Vou me erguer para repartir aquí uns folletos. Trouxe un agasallo, uns cadernillos sobre os castros que fala el. E dentro tendes tamén unha fórmula, un filtro amoroso que meteu Félix, non? Bueno, pois imos ir indo pouco a pouco, porque o artigo que está no anuario recolle parte da temática que temos aquí. Eu, claro, vindo desde o Deza, pois non solamente me interesa falar do castro, que é o castro da miña aldea, senón que tamén que vos quede unha perspectiva dos xacementos castrexos que temos nós na comarca. Posiblemente a comarca con máis xacementos do noroeste peninsular, sin dúbida. Titúlase este folleto 22 gramos. Fixémolo no ano 2015, era coa idea de facelo pos colexios, pero nos colexios danlle moi pouca utilidade. Entón, bueno, pois están ali en stock, imoslle dando saída así en acontecementos destes. Pon en letra miúda de ouro, porque aí temos unha pasaxe, un vídeo colgado en YouTube. Cando lle puxemos o título en YouTube, decimos lle poñer 22 gramos de ouro, pero engadíndolle de ouro, porque se lle poñemos 22 gramos solo, posiblemente houbera máis entrada das brigadas de estupefacientes que a de que nos conviñanos. Entón, era por eso. Bueno, pois, se abrimos, o primeiro que vos vades a topar aí á esquerda son os castros que forman a comarca de Deza. A comarca de Deza está formada por 6 concellos. Agolada, Dozón, Lalín, Rodeiro, Silleda e Vila de Cruces. Eses son todos os Castros que aparecen non catalogados, porque catalogados hai sobre 107, pero hai algúns que tamén poden serlo. Algún xa desaparecido, como é o caso do castro de Maceira en Lalín, non, por exemplo. E aí marcamos en cor azul en Lalín o número 14, Cotarelo, que é do que trata o artigo do anuario, e o número 20, Don Ramiro, porque son dous dos castros do Concello de Lalín, son os máis grandes, non? De feito, este castro de Cotarelo está, a comarca de Deza, cai cara a bacía do río Arnego e cara a bacía do río Deza. Cara a bacía do río Arnego, pois atópanse os castros da zona da Golada, da zona de Dozón, da zona de Rodeiro, e cara a bacía do Deza atópanse os castros de Lalín, os de Vila de Cruces e os de Silleda. E o castro de Cotarelo está aí, entre unha e a outra. Xulio Carballo, que era o arqueólogo aquí da Consellería aquí en Pontevedra, pois el, claro, lóxicamente, pois encadra na bacía do río Deza. El di que dende o castro do Cotarelo que se visibilizan outros 19 xacementos castrexos, tres máis posiblemente. El considera que a visibilidade dun xacemento castrexo cara a outro é o que lle dá hexemonía territorial a un castro. Entón, desde o castro do Cotarelo é desde o cal se ven máis castros da comarca de Deza. Pensemos que o Concello de Lalín é o terceiro concello, o cuarto concello máis grande de Galicia. Fonsagrada, Lugo, Vilalba e Lalín. Pois abarca unha gran cantidad de territorio. Logo, poñemos aí ao carón, poñemos aí a relación entre o castro de Cotarelo, que curiosamente estamos tendo ali unhas xornadas técnicas da cultura castrexa en Lalín, da UNED, na aula de Lalín, un dos cartaces que se colocaron para promocionar este curso foi o do castro de Cotarelo, que por esa hexemonía que ten. E o que tedes aí arriba, situada a 656 metros de altitude, hai outros tres castros, como o de Cotarelo, que están situados a unha altitude bastante parecida, pero os outros xa están máis abaixo, non? E aí había, pois, a lenda esta, que é unha lenda tradicional, lóxicamente, que dende o castro de Cotarelo existen dúas traves, unha de ouro ou wolframio e outra de xofre. Estas van dar ao castro de Don Ramiro, aínda que tamén hai quen di que este castro se comunica co Don Ramiro por medio dun túnel con traves de ouro e mirra. E temos a versión desde o castro de Don Ramiro cara do Cotarelo, que é que dentro do castro de Don Ramiro pois hai tamén unha mina que comunica o castro de Don Ramiro co castro de Cotarelo, capital dos Mouros, pero ao pouco de meterse nela é imposible continuar por motivos descoñecidos. Entón temos os dous castros hexemónicos da comarca conectados tamén por o patrimonio inmaterial. Entre eles pode haber unha distancia de 2 quilómetros en línea recta, desde a cima de Lalín ao outro extremo, porque os dous son castros veciños de Lalín. O sea, están ao lado do mesmo pobo, non? Están moi preto un do outro. De feito, aí no de Don Ramiro está totalmente silvestrado, deixouse de cultivar, o de Cotarelo ainda se cultiva na croa, entón ainda se mantén bastante limpo, pero o de Don Ramiro non se dá pasado. Non? Entón andaba aí o Concello cun proxecto de comprar, mercar as terras da croa para facelo como lugar visitable para os veciños e achegados. Se abrimos ahora, pois vamos abrindo e aparecenos aí o mapa da comarca de Deza, a situación dos concellos, e o que fixemos Antonio Presas, Celso Fernández San Martín, o Contacontos, que se cadra sonalles, e eu, daquela foi marcar a visibilidade dos castros. O número 14 o de Cotarelo, o número 20 o de Don Ramiro, con as liñas que nos van marcando esa visibilidade. Entón, vense, desde o castro de Cotarelo, vense pois, castros os que están aí máis na parte oriental, que son os de Rodeiro, bueno, pois hai castros como o de Penagrande, como o Castro Pequeno, como o Castro de Cantelle. O Castro de Cantelle é un castro enorme, inmenso, está a unha grande altitude. Entón, ata se ven desde aí. E esa é a situación digamos que especial que ten o Castro de Cotarelo ao estar situado entre a bacía do Deza e a bacía do Arnego. Entón, facilítalle esa visibilidade. Tamén lle puxeramos pos cativos cales son así as características máis definitorias do que era un poboado galaico. Entón, pois aí aparecen eses 13 puntiños que iban describindo. Bueno, pois isto sería o que se ve nun castro. E agora se abrimos a sábana esta, pois aparecenos aí no medio Tres lendas que cando Rafael veu por ali para facer o País da Moura, pois tamén as contaramos daquela. Entón, hai unha lenda de mourindade, que é a lenda da vella que lle daba de comer aos porcos dun veciño, que lle cebaría, e a cambio de lle dar as probas das miudanzas, despois da matanza, bueno, pois deulle unha cesta, devolveulle a cesta, o home mirou no camiño, eran carbóns, tirou con eles, ta, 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 o de sempre, non? E chegou á casa e apareceu un carbón remangado no trapo que cubría a cesta e era unha pedra de ouro. Foron a buscar, a ver se donde que eran os carbóns, había máis pedras de ouro, pero non había nada. Esta lenda, lóxicamente, coñecían os mozos de Cotarelo. E na parte dereita, arriba, aí sí que xa hai unha cousa que foi certa, de que ali na parte leste do castro, no segundo terzo do século XIX, tres mozos ali da aldea fixeron unha mina para buscar ouro dentro do castro. Ahora mismo é difícil entrar, non entra un zorro, entra un teixugo, ben, pero unha persoa xa é difícil. Eu, a última vez que entrei, xa habrá como 20 anos, e xa había que entrar de cabeza, arrastrándose polo chan, porque foi caendo a terra, pero unha vez que estás dentro, abres os brazos de un lado a outro e non tocas as paredes. Ou na primeira parte, ergues cara arriba e tampouco chegas arriba, non? Conforme vas andando, pode ter tranquilamente uns 30, 33 metros de fondo. Conforme vas andando cara ao fondo, vais estreitando, lóxicamente. Bueno, pois eso era a xente que coñecía esta lenda, que ademais a lenda non era lenda, senón que era unha historia certa. Entón, dentro do castro hai ouro, entón estes mozos construíron unha mina para atopar o ouro, que non o atoparon. Pero logo temos aí o protagonista, de aí o título de 22 gramos de ouro, que este señor Modesto, cando mo contou daquela, pois tiñan 85 anos, agora vai facer 99, está igual, que o temos aí, non cambiou nada. Este sí que atopou unha pedra de ouro no castro. O conto téñeno aí, tamén aparece no artigo, está subido en YouTube, tamén o poden escoitar, porque é un narrador fantástico, é un narrador fantástico. Entón, sí que topou a pedra de ouro, esa pedra de ouro, cando se lle contesta aos cativos, sempre se lle di, hai esta lenda donde os carbóns se convertiron en ouro, cando foron buscar os carbóns xa desapareceran, os mozos da aldea anduveron á procura do ouro e non atoparon, pero este home, Modesto, sin andar á procura del, atopou unha pedra de ouro de 22 gramos e ese pode ser algún dos carbóns que queira no agro. Entón os rapaces xa quedan extasiados, claro. Entón, bueno, pois este para que teñan así unha perspectiva do que é a comarca de Deza en canto aos povos galaicos que ali houbo. Tamén eu quixen titulalo así, o que se veía, o que se ten escoitado, porque é un castro que non está excavado, solamente lle pasaron un densiómetro e un xeo radar no seu momento, cando fora aquel proxecto de Depodeza, sacaron, intúyense unhas construccións que pode haber por abaixo, non? Pero, bueno, isto tampouco é de todo fiable. Entón, é o que temos deso. O que sí é, temos a tradición patrimonial inmaterial dali, sí que nos fala, a parte da existencia dos mouros, a existencia de traves, etc., etc., danos tamén pistas do que pode ser pois unha arqueoloxía, a arqueoloxía válese da toponimia, a arqueoloxía válese do patrimonio material. E hai unha zona ali do Castro, na parte leste, que lle chaman o Adrio do Castro. Chaman o Adrio, nós sabemos que o Adrio é o que rodea as igrexas onde están bueno, pois as sepulturas, non sei. E ali a xente chama o Adrio porque din que ali os mouros enterraban os seus. E ali traballando co arado, ali contaba un veciño que morreu con 92 anos, contaba como, cando andaban traballando ali co arado, atoparon unhas laxas de pedra colocadas de forma vertical dun lado e do outro, cun anchura de 75 centímetros e cubertas por outras laxas de pedra. E dentro pois, había carbóns. Entón, eles dicían que eran os osos dos mortos. Claro, iso interpretaban así. Logo outro veciño dicía que ali na casa del, tamén no mesmo finca do Adrio, traballando apareceu un escudo, chamabanlle un escudo. Era circular, en espiral. Entón, que o tiñan ali depositado, que lle caeu sobre unha perna a un rapaz, que ora xa ten 62 anos, 63, pero de neno que o rapaz, e o avó desa casa, non o avó do neno, senón o que estaba nesa casa, colleu un mazo e rompeu, non? Porque dixo, ti non lle volves facer mal ao rapaz. E escachou con ese escudo. como lle chamaban ali. E logo tamén, arando nesa tenza, atoparon tres construccións consecutivas de 3 por 4 metros, comunicadas entre sí por unha especie de ventana, que les chaman ya as casas dos mouros. Isto todo está aí debaixo. Claro, ti escoitas isto, escoitas ese canalón, digamos así, esas lastras, esas lousas colocadas en vertical, tapadas por outras, con carbón dentro. Escoitas ese escudo, esa parte dun escudo, escoitas as tres casiñas e automáticamente, eu non son arqueólogo, pero a min xa se me viría un monumento con forno á cabeza, casi automáticamente, non? Un elemento propio da romanización do mundo galaico. Bueno, pois ali está. Pero aí temos, non? Como moitas veces a toponimia, os relatos lendarios nos informan do que hai e non vemos. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, pois con esta exposición de Xoan Carlos vamos dar entón por rematado a presentación deste número do anuario Fol de Veleno, agradecéndovos novamente a vosa asistencia, convidándovos a que o leades, que accedades á páxina web e que vexades os números anteriores, que para eso están aí, para que se podan consultar, e tamén, bueno, agradecer ao resto de compañeiros e compañeiras da asociación que fan posible, pois, a realización deste anuario que, como podedes comprender, un traballo feito desde unha asociación cultural, pois, require moita voluntariedade e moito esforzo colectivo. Así que, bueno, gracias a Pili, que está aquí presente, gracias a Ana, que aparte de escribir é a responsable tamén da maquetación, e aos restos compañeros, Xoan Vieites polo deseño, tamén a Miguel Ángel Vieites e o resto de compañeiros que colaboran na realización deste anuario. Deixámoslo aquí, vale? Para non aburrir e que quededes con ganas, e así o próximo ano volvemos outra vez a contar outras historias das que conterá o vindeiro número do noso anuario. Moitas grazas e moita saúde. Nada, chao.